O presidente do PPDG, Alfonso Rueda, acudía á reunión da Xunta Xestora Provincial do Partido Popular de Ourense onte á última hora da tarde, onde salientou que o peso da provincia na estrutura do novo goberno galego responde á importancia que ten a hora de facer que Galicia funcione e siga facendo aínda con maior intensidade ao longo desta nova legislatura. Tamén participaron no encontro o responsable de Emprego, Comercio e Migración, José González, e o resto dos novos altos cargos ourensáns da Administración Autonómica, como Marisol Díaz Mouteira, agora directora xeral de Patrimonio Natural, Gabriel Alén, director xeral de Comercio e Consumo, Victoria Núñez, directora da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, e Iago Borrajo, secretario xeral técnico da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras. O líder dos populares galegos pediulle responsabilidade, esforzo e compromiso, reafirmando a si mesmo a súa aposta persoal por cumprir a palabra dada no que respecta a provincia e as propostas electorais formuladas durante a campaña. Agradecendo novamente os resultados electorais acadados en Ourense, o presidente Rueda asegurou que os ourensáns terán voz no lugar onde se toman as decisións e terán ademais a 8 defensores de Ourense no Parlamento galego. Na reunión tamén interviron os novos conselleiros do Goberno galego, María Martínez Allegue, Antonio Gómez Camaño, José López e María José Gómez, que se deron así a coñecer entre o partido provincial e fixeron unha breve presentación das liñas mestras dos seus departamentos. Pola súa banda, o líder provincial do partido, Luís Menor, agradeceu ao presidente Rueda a confianza depositada nas mulleres e homes do PP de Ourense elexidos para formar parte do goberno galego.